Levamos anos comendo todos xuntos os domingos, despois de pechar. Pero esta de hoxe non é unha comida máis. Que misterio, papá. Ainda vemos quedar sen sobremesa. O caso é que xa non son un mozo. Iso salta a vista. Atopeime mal e xa me amañei eu. Mañá marcho pros Estados Unidos. Maribel, ti esa máis bella. Quedas encargada de ir mercar. No tocante a ti, Rita. Vas poder andar pola cociña, sen apañar as miñas broncas. Cordelia, das tres, ti é sen dúbida a miña sucesora natural. A xefa de cociña da casa. Estou moi triste pola súa enfermidade, papá. Pero as cousas non se Eu van a tamén estou arranxar. moi triste por lo que lle pasa a papá. Pero ao mesmo tempo síntome moi orgullosa. Ti non o sentes, Cordelia? Como dis, Cordelia? Que esta verdura está moi pasada. Desfaise. E a carne está desaborida de todo, non ten sustancia. Cordelia! Os anos non perdoan. Xa era hora de que houvese un cambio nesta casa. Eras a favorita. Pero está visto que o estilo desta casa non che gusta. Isto non é para ti. Por lo tanto, aquí non pintas nada, rapariga. Maribel, Rita, a casa é vosa.